Galicia é terra de lendas, de néboas que agochan segredos e de camiños onde o mundo dos vivos e o dos mortos se atopan. Todos coñecemos a temida Santa Compaña, esa procesión de almas en pena que percorre as nosas aldeas na escuridade da noite. Pero existe outra procesión aínda máis arrepiante e perigosa, unha que non está formada por espíritos de defuntos, senón por fantasmas de persoas vivas. Falo da procesión das Xas, tamén coñecida como a procesión das Xans. A diferenza da Santa Compaña, os integrantes desta comitiva marchan en dúas fileiras, portando un cadaleito no medio. A lenda conta que a posición que ocupan na procesión determina o tempo que lles queda de vida. Canto máis preto van do cadaleito, máis iminente é a súa morte. Os que van máis lonxe poden tardar ata 3 ou 4 anos en falecer. O encontro con esta procesión adoita darse nas encrucilladas dos camiños, lugares onde é costume deterse cos defuntos para que os curas boten responsos. Quen se cruza con eles só os ve, pero non os sente. Non hai cheiro a cera queimada nin se escoitan rezos. Pero coidado, porque a súa reacción dependerá da relación que teñas cos que van na procesión. Ses amigo, o único que farán será levarte polo aire a outra parte, espertando atordado e sen lembrar case nada. Pero ses inimigo dalgún dos futuros defuntos, a cousa cambia. Daránche unha malleira brutal e arrastraránche polas silveiras. Afortunadamente, non calquera pode ver a procesión das Xas. Para iso, requírese cumprir algunha condición especial dende o nacemento. Por exemplo, que o teu padriño rezase mal o credo cando te bautizaron. Ou ben que o cura se equivocase e usase os santos óleos da extrema unción no canto dos do bautismo. Din que este erro só se pode remediar bautizándose de novo. Así que xa o sabes, se camiñas de noite polos montes de Galicia e ves dúas fileiras de xente cun cadaleito. Mellor que sexas amigo de todos eles, ou a noite podería rematar moi mal para ti.